Sujaila xa saiu de contas hai unha semana, pero Xato resístese a sair. Esta vaca estradense pode parir en calquera momento. Como se prepara o animal para tal acontecemento? Será hoxe o día? Sala de partos bovina. Hoxe no termómetro. 12 minutos do mediodía, seguimos aquí en directo no termómetro. Só saben ben o nacemento dun animal, pois sempre un acontecemento aí no mundo rural cando unha vaca pois está aí a punto de parir. E o caso é que a vaca dunha das nosas colaboradoras de Flavia, aí a están vendo en directo, Sujaila, chamase, pois está, pero que a piques, non, Diego? Saiu xa de contas, creo que houve cambio de lúa, en fin, que podemos asistir a un parto en directo, Diego. Efectivamente, Rocío, aquí seguimos moi pendentes do que poida pasar con Sujaila, pois a ver se temos un novo animaliño aquí na zona da estrada. Oxe, que tal, Flavia, como estás? A ver. Pois estou intranquila, xa levamos varios días pendientes, hoxe xa noto máis próxima. Espero que se decida ahora diante das cámaras. Claro, para a xente que non sabemos disto, por exemplo, como a min, que eu son máis de mar que unha adorna, como se sabe que unha vaca está a punto pois de dar a luz? A ver, eu tamén son novata, pero bueno, nótaselle moito no ubre, nótaselle moito, nós chamamos ya a natura por detrás, que se dilatou moito. Despois os máis expertos, que supoño que Ofelia che dirá, nas caderas, din que se rompen as caderas e que se lle abre, nótaselle moito tamén, pero eu aí non lle sei mirar, Eu sei, xa che digo, ubre, natura, e bueno, polas contas tamén, que se aproxima, ten que ser. Que saiu xa o venres da semana pasada, o día de San Valentín, non? Eso mismo, xa leva 6 días, xa levo despertándome cada noite a ver se atopo algo, se lle podo axudar, pero nada, ela está tan tranquila. E ademais é unha vaca primeiriza neste caso. Pois si, é a primeira vez que vai a parir, é a primeira cría que nos vai dar o Pascual, que non sabemos se vai traer crías grandísimas, pequenas, se vai traer algo razonable. A ver, esperamos que sea todo ben. Claro, nestes últimos días houve un cambio de lúa que non sei se pode influir e de que xeito no parto da vaca. Pois si, dice que nos cambios da luna é cando se acelera o tema e cando se poñen a parir. Neste non foi, non sei exactamente en cal vai ser, pero, bueno, a ver, se pronto polo menos. Ti pensas que para hoxe está sí ou sí xa, non? A ver, eu xa levo moitos días dicindo non, hoxe paire. Eu espero que hoxe sexa, porque cada día que pasa o becerro medra máis e máis dificultades pode ter, entonces estou aí preocupada. Pero é moi curioso que o que me chamou a mí moito a atención que non se chama o veterinario, é dicir, un proceso 100% na casa, a non ser que se complique. Pois sí, a ver, o normal é que ela parira sola, pero bueno, pode vir o becerro do revés, pode vir salir de cu, pode vir boca arriba, entonces, bueno, un profesional axuda moito, sobre todo a min que son inexperta. Porque ti tamén es primeiriza, non, entón? Sí, eu tamén. Entonces espero que saia todo ben. Moitísimas grazas, Flavia. Imos falar tamén coa matrona que temos aquí, compañeiros, que é Ofelia. Que tal? Moi boas. Bo día. A ver, Ofelia, ti xa és unha experta, non? En parto de vacas, non? Si, xa vin unhas cuantas, sí. Xa estiveches en moitos deles? Sí, en varios, sí. Sí, a verdad que sí. E contanos, cal é o procedemento correcto para o parto dunha vaca, para que dé a luz? Cales son os pasos a seguir? Ela xa se ve que está bastante incómoda, levanta moito o rabo e deítase, levántase, e ela notase que está molesta. Sí, move moito as patas de atrás e tal, e, bueno, ela non está cómoda. Porque ademais aquí en zonas rurais os partos de vacas e de outros animais eran acontecementos e son acontecementos en parte moi importantes no social. Hoxe non temos sorte porque empezou a chover que llemos facer, pero así é, non? Pero antes xuntábanse os veciños, cando asomaban as patas, pois había que chamar 2 ou 3 veciños para axudar, porque non se sabe como pode vir o terneiro e teñen que axudar para quitalo. Ou senón hai que chamar o veterinario, claro. Moitas grazas, Ofelia, pois quedamos con esa mensaxe, compañeiros, non vai a ser que pois nunha próxima conexión nos collades aquí tirando, botando unha man, como dicía Ofelia. Imos ver, pois a ver que pasa, quedamos pendentes.
Imos ver, Diego, porque así esta situación ás 12:16 minutos do mediodía, pero se escoitaron aí a Flavia, esa experta matrona, de que a cousa está aí a piques. E a ver, Bernardo, que aí sai unha conversa, o tema da lúa, como vai? Porque nesto dos partos hai como moitos mitos de cousas que influen, son verdade, son mitos. Ai, as crenzas populares, Rocío, que bonitas son. Cantas veces escoitamos cando cambia a lúa? Pois aí nace. Ou coa lúa chea nacen máis nenos. Mesmo moitos labregos guíanse pola lúa tamén para determinar pois eses momentos nos que sementar, colleitar ou regar. Fixéronse estudos sobre isto, escoiten. Nos Estados Unidos se comprobaron os datos de 70 millóns de nacementos e aquí en Galicia os datos de 45.000 partos, recollidos polo Servizo Galego de Saúde. Non queremos desilusionar a ninguén, pero non hai evidencia científica que vincule os ciclos da lúa nin cos partos, nin cos comportamentos cando nos din es un lunático, tampouco, nin coas patoloxías mentais, nin co crecemento dos vexetais. Pero ollo, estamos a falar de seres humanos, pero hoxe falamos de vacas, e aquí os xaponeses teñen algo que dicir. Unha investigación da Universidade de Tokio vincula efectivamente un incremento dos partos das vacas coas proximidades á lúa chea. E para iso analizaron un grupo de vacas Holstein durante 2 anos e os seus 428 partos, sobre todo as vacas que eran primeirizas. Que a lúa está agora en fase minguante e que quen naza hoxe é Piscis é o único que temos claro. Agora xa, se influe a lúa nos partos ou non, hai opiniones nesta vida. Hai opinión, se che parece, Bernardo, imos a preguntarlle a un experto, 12-18 minutos do mediodía, un veterinario especializado, ademais, no mundo rural, o que xa temos aí do outro lado, Javier Castelos, que tal? Moi bons días. Hola, bons días, que tal? Moi ben, bueno, moi ben, estamos un pouco nerviosos, a verdade, porque en calqueira momento pois, podemos asistir aí a un parto en directo, isto non se ve todos os días. O primeiro, por os teus ollos expertos, aí estás vendo esa imaxe en directo de Sujaila, ti crees que está aí a pique xa ou que aínda lle queda? Pois a verdade ten toda a pinta, polo incómoda que está, todo o ubre que ten xa, a partida, a cadeira partida, a cola levantada, a verdade que ten pinta que non vai tardar moito, pero é relativo, nunca se sabe. Ah, sí, o sea, non te atreverías a dar un pronóstico de hoxe, mañá, non? Ten toda a pinta de hoxe, a verdade que o parte hoxe, o que pasa que non sabemos se entra dentro do programa, das horas do programa ou vai ser máis Temos ata as dúas, o sea, que aínda igual. Vale, e unha cousiño que estaba comentando agora a Bernardo, que lle preguntaba tamén aí Diego a Flavia, o tema das lúas influe ou é un mito? Eu non sei base científica ningunha, a verdade é que non teño evidencia científica ningunha, nin o estudio este de Tokio, nin idea. Pero sí que é certo, xa o din os maiores, que normalmente teñen razón, e sí que é certo que nos cambios de lúa concéntranse máis os partos, ou polo menos chámanos máis a nós, que supoño que terá que ver, claro. Así que ti cando cambia a lúa non estás prevenido por si acaso. Porque, Javier, cales son os casos nos que se pode complicar un parto, non? Aí dicía Flavia, bueno, pois nos apañámonos, pero claro, en que momento vos chaman, non? Cando se pode complicar a cousa? Bueno, primeiramente, pode ser un becerro moi grande que non teña sitio para sair, ou que necesite axuda para a vaca para dilatar ou facer sitio. Como ben decían antes, pode vir mal colocado, sexa de cu, boca arriba, unha pata para atrás ou as dúas, ou a cabeza para atrás, pode vir mal colocado de tal maneira que temos que intervir, ou ten que intervir alguén que coñeza como resolver ese tipo de problemas para colocar na posición correcta e poder extraelo do útero materno. Tamén pode ser, por exemplo, que o corno uterino este torsionado, de tal maneira que non ten sitio para sair o becerro para atrás, ou incluso malformacións ou digamos, formas nas que o becerro non pode sair por onde ten que sair pola vagina e tens que facer unha cesárea. Claro, pero entendo que esos son a minoría dos casos ou non, é dicir, no rural galego síguense apañando os gandeiros ou teñen que recurrir con frecuencia a vos? Eu penso que son a minoría dos casos.
son os que vexo eu, claro, porque son os que máis chaman ao veterinario, pero tamén polo xeral a xente está bastante afeita a resolver este tipo de casos, polo menos os gandeiros aquí nesta zona, por Arzúa, están bastante afeitos e poden apañar eles solos. Cando chaman ao veterinario, a cousa está máis complicada normalmente. Ou tamén pode ser que, como decían antes, que viña todo o mundo na aldea para axudar, agora xa non hai tanta xente, e buscan axuda do veterinario para asistir, claro. Claro. E por último xa, un embarazo dunha vaca dura 9 meses, non? Como é o posparto da vaca? É dicir, que cuidados precisa unha vez que xa dá luz? Se o parto é normal, non ten ningún problema, incluso axudando, pero non requeriu ningún esforzo de máis, a vaca máis o becerro hai que estar pendiente deles, pero non necesita ningún cuidado especial nin nada. Outra cousa son partos máis nos que igual sí que meter un antiinflamatorio á vaca é correcto para aliviar as molestias, ou tema de cesáreas, por exemplo, se hai que meter antibiótico, ou incluso, por exemplo, nas vacas de leite, sí que é frecuente que a partir do terceiro parto teñan problemas de faltas de calcio. Entón, hai que acompañar ese animal igual con uns bolos de calcio, ou calcio intravenoso, ou algo así de ese tipo. Bueno, pois nada, quedamos moi pendentes. Moitas grazas, Javier, por atendernos. Aí estamos vendo a imaxe de Sujaila en directo, a ver que pasa daqui ao final do programa. Un biquiño grande. Gracias, moita sorte. Grazas. Bueno, a ver, que dicía eu, bueno, pues un pouco un acontecemento, non? O sea, como vexamos aí a Sujaila parir en directo, claro. A ver, eu nací un venres a 1 da tarde, podería coincidir que tamén hoxe naza un animal grande e saudable, pero, bueno, ao fío do que dicía agora Javier, eu vin un nacemento, ademais coincidimos que estaba rodando unha serie desta casa, Rías Baixas, estábamos rodando un exterior e vimos en directo e a vaca soa, non veu nin o granxeiro, o sea, vimos todo o proceso de como saía o xato pola súa conta e ali quedaron os dous e non acabamos a xornada e xa estaba de pé o xato a camiñar por ali. Que pasada. En cambio, nós, os humanos, hai que esperar 15 anos para que empecemos a ver algo. E diso tamén hai, Gloria, algo interesante, Javier, o do que, claro, fai anos había moita axuda, non? Os gandeiros cando tiñan unha vaca de parto, pero que agora, non, ante a soidade de moitos, teñen que ir a axudar. Teñen que ir a axudar, e tamén había moita costume, sempre había nos povos alguén que asistía a este tipo, o mismo que había as matronas, que curiosamente ás veces coincidía a mesma que axudaba ca vaca que axudaba ca muller, isto non é ninguna tontería, porque era así. E, bueno, teño visto nacer, sí, xatos, e ter o gandeiro a cuchilla de afeitar ao lado, por se hai que axudarlle a vaca para que salga. E sin máis historias. Eu cando dicen, bueno, é normal, eras fan o normal, non sei si normal será, non necesitan axuda, pero nós vimos o que saía por aí. Eso hai que botalo, Xa. Cuidado, o mismo que servidoras, cando teñen que soltar por sálvase á parte, un melón de 3 kilos e pico. Ollo, cuidado. Por eso aí dicía Flavia que non creza máis que despois. Bueno, estaremos moi pendentes, dese punto de aquí ata o final do programa, pois a ver se temos noticia aí onde están Diego e Flavia. Pinta que sí, Di Gloria que pinta que sí. A ver que pasa.